O Chantada Atlético gañou por 5-1 ao Palas no Sangoñedo. O técnico chantadino explica que o resultado foi enganoso. É un resultado demasiado abultado para o que se viu no Sangoñedo. Para min, tuvemos un dos partidos máis difíciles do campeonato na casa. O partido, pois, bueno, na primeira parte, a verdad que sí que tuvemos, penso que control do partido, movemos bastante ben o balón dun lado a outro, pero sí que no último tercio sí que nos faltou un pouquiño de, bueno, de calma, de tranquilidade, seleccionar mellor os desmarques, os pases, bueno, tomar outro tipo de decisións. O partido, de todas formas, empezámoslo perdendo. 1-0, un despiste defensivo que tuvemos, adentramos no marcador, pero bueno, conseguiu empatar Kedira despois dunha peinada de Adri, que se desfixo ben do porteiro, e pois fixemos o 2-1 de faltas tamén na primeira metade, con gol de Ibi. Bueno, parecía que a cousa acabamos ben esa primeira metade, parecía que a cousa, bueno, que iba a empezar mellor na segunda metade, ou que iba a seguir polo menos polo mesmo cauce, pero por eso digo que foi un dos partidos máis difíciles e que o resultado que é abultado. Na segunda metade tardamos 20 minutos en pasar do medio campo, que 20 minutos aquí dice pronto, pero estar ali son moitos minutos. O Palas apretounos moito, apretounos con moita intensidade, apretounos ben, tuvo varias ocasións para empatar o partido a balón parado, tanto en cornes como en faltas, non o fixeron. E claro, cando un equipo se vai desa forma polo partido, deixa a espalda un pouco máis desprotexida. Podía pasar o que pasou, que nunha contra fixemos o 3-1, unha contra ben levada por Dani Iago, que finalizou Kedira. A partir do 3-1, máis ou menos sería no minuto 20 da segunda metade, sí que xa a cousa xa volveu a normalidade. Penso que nos volvemos a facer control do partido, pois rematando cunha goleada, que, bueno, xa digo, visto o que se viu, un resultado abultado, contra un gran rival, a verdad. O Atlético segue nunha zona alta da táboa moi apretada. A semana pasada estábamos quintos, ahora estamos cuartos, pero que pasa? Temos 35 puntos, estamos cuartos, con 35 puntos está tamén o Santa Comba e o San Lázaro, con 37 puntos está o Chantada B e o Ural. Quitando un pouco o Friol, que ten 42, e que, baixo o meu punto de vista, vai ser moi difícil que ceda, porque polo que lle vin, para min é o mellor equipo da categoría. O resto estamos aí, eses 5 ou 6 equipos metidos en 2 puntos. Entonces, a día de hoxe a clasificación, estes cuartos, este terceiro, este sexto, é o mesmo. Estamos todos aí metidos nun pañuelo. O técnico recoñece que teñen que mellorar como visitantes. En canto nos sacan un pouco do noso hábitat, por decir de alguna forma, que é o Sangoñedo, un campo sintético e grande, polas características que temos, e nos metemos en campos de erva natural, que máis a estas alturas do inverno xa suelen estar en malas condicións. Temos un estilo de toque, un estilo de... aproveitamos a calidad que teñen os nosos futbolistas, pero non temos unha gran envergadura, non somos xente de choque, non somos xente de pelea. Entón, se nos atopamos en campos onde o balón non circula ben, entón aí sí que xa sufrimos. Baixamos bastante o noso nivel. Entón sí que podo dicir que na casa, que somos un equipo fiable, se o campo se presta para que circule o balón, somos un equipo, a verdade, que poderoso, pero se non, baixamos bastante o noso nivel, e algo que evidentemente, se queremos estar arriba, temos que correxir, porque os partidos que nos quedan fora da casa son en campos, menos o de Friol, en campos de erva natural, e a estas alturas non van a estar en boas condicións. Esta semana xogan en Brollón. En campo de erva natural, no que o terreo de xogo non vai estar en boas condicións, un partido que vai ser de loita, de disputa, de segundas xogadas, entón vámonos ter que adaptar a ese estilo de fútbol, que non é o que estamos acostumbrados, pero temos que adaptar se queremos seguir sumando puntos e se queremos, pois, estar na zona alta da clasificación, porque non nos vale, non podemos xogar só os partidos da casa, fora da casa tamén temos que sacar puntos, e temos que adaptar a esas condicións.